Todas as olladas están postas estes días en Sanxenxo no treito final do Paseo Marítimo de Silgar. Aquí está a piques de rematar a intervención que inclúe unha nova escalinata, novos xardíns e un novo treito de adoquín da plataforma única. Pero, sen dúbida, os grandes protagonistas desta actuación foron estes barrotes de acero inoxidable que tanto deron que falar nas últimas semanas na vila e que dende agora conviven entre pedra e pedra da emblemática balaustrada. Os barrotes dicen que son as normas, que hai que poñellos pois que están moi abertos entre un e outro e pode colar un crío ou así. E por iso se fixeron. Hai xente que está de acordo e hai quen non. Pero, bueno, se son as normas, que vamos a facer? Por seguridad, pues me imagino que bien. Estéticamente, pues hubiera sido mejor no ponerlo, pero por seguridad, por si hay algún niño, algún perrillo que pueda caerse abajo, pues está bien. Este martes o alcalde revisaba os últimos retoques, aínda queda rematar esa instalación de acero inoxidable colocando por riba un pasamans. Dá por pechada a polémica da balaustrada, Telmo Martín apelando á seguridade e reivindicando a estética do resultado final. Primamos a seguridade por encima da beleza, pero ainda así estamos recibindo moitas felicitacións porque queda bonita a barandilla e queda no estado que tiña anteriormente, pero mellor protexida para os viandantes, sobre todo para os máis pequenos. Asegura Martín, está recibindo moitas felicitacións polos traballos, aínda que hoxe en Sanxenxo tamén había algunha queixa porque as obras aínda non remataran. O Concello prometera que estaría todo listo este luns, pero ao final os traballos vanse prolongar ata este venres. O que pasa é que lle metemos máis cousas ao final de última hora para mellorar algún detalle que non estaba incluso no proxecto, non? Pero bueno, a obra vai moi ben. Hoxe martes tiña que haber rematado antes na súa totalidade, pero estamos metendo unha farrola nova aquí a miñas espaldas, estamos metendo máis barandilla da prevista na zona de arriba que queda tamén moi ben e a xente tamén a reclama. Outra das grandes novidades é esta escalinata construída na zona que se ve abaixo no inverno por mor dos temporais. O que fixemos foi unha escalinata, aproveitar todo este oco para que a xente que veña paseando por aquí poida subir aquí para arriba. Tamén se ampliou a zona de plataforma única con prioridade peonil a un novo treito entre as rúas Ourense e Rosalía de Castro. Cunha particularidade que esa plataforma única neste lado ten máis ancho, por tanto as persoas que teñen garaxes ou que residen nesta zona van a poder transitar co vehículo pois nas dúas direccións, non? Un conxunto de actuacións que polo xeral gustan os que pasean pola zona. Fantástico porque va a ser mucho más cómodo para poder circular por aquí. Está quedando muy bien. Cambiaron todo eso, bueno, mellorou bastante. Estoy contento con cómo está quedando. Sí, me gusta. Me parece que está muy bien. A ver se acaban, que con este sol trabajar es moi duro. O Concello xa ten en marcha o seguinte proxecto para esta zona, a creación dunha senda litoral que una Silgar con Baltar. Eso vámonos facer despois deste verán, e entón vas a ter un paseo de máis de 2 kilómetros desde o porto de Sanxenxo, do porto deportivo hasta o porto de Portonovo. A previsión é que esa senda, que conta cun orzamento duns 2 millóns de euros, estea rematada pro verán de 2027.